A iniciativa política non consiste só en estar a xenda que marcan os demais, sino tamén en ter unha xenda política propia. E iso que En Marea quere marcar tamén esta semana ca iniciativa que lles vou presentar en nome de En Marea. Miren, os impostos teñen dúas finalidades fundamentais. En primeiro lugar, por medio da xusticia fiscal, atender as necesidades sociais que ten un país, pero, por outro lado, os impostos cumplen outra función, que é incentivar ou desincentivar determinadas actividades económicas ou incentivar e desincentivar determinados hábitos sociais. Segundo a Organización Mundial da Saúde, nos países da Europa Occidental e concretamente en previsións concretas para o Estado español, a situación de sobrepeso da poboación española é cada vez máis preocupante e, con relación á sociedade galega, ten dito este organismo, dentro do contexto dos estudios realizados para a Europa Occidental, que no ano 2030, 8 de cada 10 homes e o 55% das mulleres terán sobrepeso. Un sobrepeso que ven ocasionado polos hábitos pouco saludables de vida. Unha das causas deste sobrepeso, que é un sobrepeso insano desde o punto de vista da saúde pública, é a ingesta de bebidas azucaradas. A OMS recomenda que o consumo diario de azúcar na dieta completa dunha persoa adulta non exceda dos 50 gramos ao día. É unha bebida, un refresco que teña este volumen deste vaso que agora lles estou presentando, pode acadar entre os 40 e os 40 e pico gramos de azúcar por día. De feito, algún dos refrescos máis coñecidos de cola supera os 30 gramos por un volumen como que lles estou presentando neste momento, o cal significaría prácticamente que na ingesta deste vaso quedarían cubertas todas as necesidades de azúcar recomendadas pola Organización Mundial da Saúde, a partir da cal todo o demais sería un exceso pouco saudable. Isto deu lugar a que desde a Sociedade Española de Medicina de Familia e Comunitaria se veña indicando a necesidade de reducir o consumo de azúcares e se recomenda especificamente o establecemento de algún tipo impositivo que estableza a disuasión de cara á poboación xeral para o consumo destas bebidas, de tal maneira que se produza unha reducción paulatina do seu consumo como consecuencia do efecto disuasorio do aumento impositivo. Esta situación, esta recomendación da OMS, que siguen tamén as sociedades españolas de medicina de familia, xa foi implementado en Europa desde hai anos como un instrumento ao servicio da política fiscal e ao servicio das políticas de saúde pública, ensaiado con éxito en Bélxica, Letonia e Noruega, con carácter xeral gravado a todas as bebidas diferentes da auga, e en Estonia, Francia, Hungría, Italia, Portugal ou o Reino Unido, tendo en conta a relación entre a bebida e a súa proporción de azúcar. Esta situación, esta proposta impositiva para disuadir do consumo excesivo das bebidas azucaradas, se leva implementado tamén noutras comunidades autónomas do Estado español e concretamente na Comunidade Autónoma de Cataluña. Hai un estudio publicado da Universidade de Pompeu Fabra onde se concluiu que, como consecuencia da aprobación deste imposto, se produciu unha merma do consumo de bebidas azucaradas na población xeral de Cataluña dun 15,4%, o cal supuxo unha reducción de ingesta media de 107 calorías menos por persoa e semana, o cal redundou, por outra parte, en efectos macro a nivel de saúde pública, como reducción de casos de obesidade entre determinadas poboacións infantis e adolescentes e reducción de casos de caries, etc. Finalmente, con relación ao que consiste nesta política impositiva, hai un efecto secundario que tamén se observou na Comunidade Autónoma de Cataluña, que foi o aumento da recaudación como consecuencia do consumo deste tipo de produtos, que rondou ou que ronda para unha poboación semellante á galega, rondaría alrededor dos 10 millóns de euros. Ben, por esta razón, En Marea ven hoxe a presentarlles unha proposición de lei que defenderemos mañán na Cámara Galega, consistente no establecemento dun imposto ás bebidas azucaradas no noso país. Os obxectivos, acabo de explicalos, son dous. En primeiro lugar, penalizar o consumo de aquelas bebidas que poden ser prexudiciais para a saúde, especialmente entre a xente máis moza, como consecuencia dunha cantidade excesiva de azúcar na súa composición, e o segundo estaría relacionado tamén coa política de ingresos fiscais da Comunidade Autónoma para mellorar a recadación e poder facer políticas sociais, particularmente no ámbito concreto da saúde pública,
de tal maneira que podamos vincular os beneficios deste imposto cos beneficios na saúde pública en términos de prevención xeral e en términos de atención a doenzas tamén relacionadas con esta situación e con estes malos hábitos de vida. Desta maneira, En Marea quere traer á Cámara o compromiso ratificado en sede das Nacións Unidas mediante a recomendación do informe de 11 de outubro de 2016, informe da OMS onde se pide que se imputen as bebidas azucaradas co obxectivo de reducir problemas como obesidade e certos tipos de diabetes. Recorda finalmente a Organización Mundial da Saúde que son 5 os principais problemas derivados do consumo excesivo deste tipo de bebidas que se está producindo neste momento en sociedades contemporáneas como a nosa, no caso da galega. En primeiro lugar, o sobrepeso ou obesidade é a máis coñecida, e existe unha evidencia científica de que as bebidas provocan menos saciedade que os alimentos sólidos e que as bebidas azucaradas está demostrada a súa vinculación co risco de sobrepeso e obesidade e cun menor consumo de vitaminas e de minerais na dieta. En segundo lugar, caries. As bebidas azucaradas producen antes a caries dental polo seu alto contido en azúcar e ademais poden corroer o esmalte dos dentes debido á súa acidez. En terceiro lugar, os cálculos renais. Esta xa é un efecto menos coñecido, pero igualmente impactante. Se estes son de oxalato cálcico, é necesario evitar as bebidas azucaradas, que son o componente principal que o desencadena. Tamén o maior risco de padecer diabetes do tipo 2 polo aporte de azúcares destas bebidas e finalmente a osteoporose, porque está constatado que o consumo deste tipo de bebidas disuade do consumo de determinadas bebidas lácteas e concretamente de menos leite. No mesmo sentido, a Fundación de Hipercolesterolemia Familiar, nun informe recentemente publicado, fa referencia aos malos hábitos en términos de alimentación da mocidade do noso país, establecendo que sobre as recomendacións da OMS se sitúan eses malos hábitos no 76,9% da poboación infantil e adolescente, chegando á conclusión de que prácticamente a mitade dos mozos e mozas entre 13 e 17 anos teñen hábitos de vida pouco saludables na alimentación, sendo o principal factor desencadeante deste resultado o consumo excesivo de bebidas azucaradas. Pois ben, desde Marea anunciámosles que pola mañán debateremos na Cámara Galega unha proposta que xa foi ensaiada con éxito noutras comunidades autónomas e que levou, en primeiro lugar, a unha reducción do consumo destas bebidas entre a poboación moza, o cal produciu como efecto principal a reducción de determinados tipos de doenzas na saúde das mozas e mozos asociados ao sobrepeso e tamén a caries, e en segundo lugar que tivo como efecto secundario o aumento da recadación como consecuencia do establecemento do imposto de carácter autonómico. Ben, desde Marea queremos non solamente seguir a xenda política que a veces marcan outros tempos, sino tamén levar ao debate social propostas que parece que son dun interese público esencial, solucionar problemas cotiás que están relacionados neste caso ca saúde e da saúde da poboación máis moza e, polo tanto, pensamos que debe de falarse deles. É seguir as recomendacións da OMS e, polo tanto, seguir as recomendacións dunha sociedade que cuida de si mesma tamén mediante o establecemento deste tipo de medidas. Se queren formular alguna pregunta, se non, en todo caso, creo que os compañeros de prensa lles distribuirán unha copia da proposición de lei para que podan ter todos os aspectos técnicos e todos os datos que eu acabo de comentar. Que perspectivas tedes de que saia adiante esta toma en consideración? Bueno, nos somos optimistas no sentido de que xa houve varias comunidades autónomas que implementaron de distinto signo político. Creo, falo de memoria, creo recordar que salió adiante en Cataluña, en Valencia, en Canarias, etc. Esta proposición, cando foi registrada, suscitou mesmo interese de distintas sociedades de medicina familiar, etc. Hoxe mesmo temos unha reunión na Coruña nesta tarde, a primeira da tarde, co Colexio de Nutricionistas de Galicia, que estaban moi interesados en coñecer estes aspectos e, polo tanto, hai un estado de opinión científica que é absolutamente mayoritario o establecemento deste tipo de medidas e, polo tanto, esperamos ter unha receptividade por parte da maioría da Cámara, neste caso. Nos queremos pensar
que a saúde pública é algo que preocupa transversalmente a todos os grupos políticos. Queremos pensar que o cuidado da saúde dos nosos mozos e mozas é algo que preocupa tamén o Partido Popular. Queremos pensar que a reducción de doenzas que beneficiaria para o sistema sanitario preocupa a Xunta de Galicia e, polo tanto, se a Xunta de Galicia está preocupada pola súa mocidade, pola saúde pública e polo benestar dos seus cidadáns e cidadás, aprobar esta medida. Se vota en contra, teremos unha proba máis do maltrato sanitario ao que Feijóo somete a poboación de Galicia. Así de claro, non? Isto é unha medida que redunda en beneficio do conxunto da sociedade e que reduce os gastos de mantemento do sistema sanitario, co cal non se poden acadar tantos obxectivos nunha sola medida, pensamos nós. Outra cuestión, sabes algo en relación á formación do grupo parlamentario de Marea ou que temos organizado? Os trámites son os seguintes. Primeiro, Mariló Candedo ten que tomar posesión como deputada, algo que non se producirá hasta mañá no pleno. A partir dese momento nos exixiremos aquilo que nos corresponde como consecuencia do grupo parlamentario que somos, e iso empezará por dirixir un escrito á Cámara onde se axusten o número de iniciativas a nosa consideración como grupo parlamentario de 5 deputadas e deputados, e a partir de aí o despliegue de todos os efectos xurídicos e políticos que iso teña na Cámara. Entón, esa será a secuencia. No momento no que vayamos registrando os escritos e vayamos obtendo contestación, por suposto, estaremos informados do asunto, non? Yo creo que xa tenemos sonderías. Como ves eso? Sí, hai un parecer que é mayoritario en xente de todo signo político, e é que o regulamento, cando regula o contido do grupo mixto, non estaba pensando na situación na que nos atopamos agora, onde hai unha organización política que se presentou ás eleccións e que respalda ao grupo de diputados e diputadas que, por unha circunstancia que é allea as contempladas polo reglamento da Cámara, que é a pérdida da disciplina con relación á organización política, acaba no grupo mixto, non? E, polo tanto, se recoñece por todo o mundo a anomalía, non? Como anécdota, lle direi que a semana pasada un conselleiro fora do hemiciclo xa daba por feito a nosa configuración como grupo parlamentario e me parabenizaba por iso, non? Polo tanto, o que quero decir con isto é que o estado de opinión acorde ca realidade política na que vivimos é este, non? E, polo tanto, eu espero que a mesa do Parlamento interprete o reglamento de forma favorable o exercicio pleno dos dereitos políticos, non noso solo como diputados, senón da xente que votou en Marea nas eleccións en 2016. Sí, por tanto, o PSDG abre a posibilidade, como líder Gonzalo Caballero, de que os 2.500 millóns do IBE 250 de Galicia, sí. Se poidan amañar por un xeito nos orzamentos do Estado ou vía financiación autonómica cando este negocio. A ver cando está esa vía judicial, non sei cal consideraría en Marea que a máis estreitada e rápida. Bueno, eu sempre fui moi claro neste tema e sempre dixen que a vía judicial non vai a ningún sitio. Por lo tanto, desde Marea sempre fomos partidarios da vía política. A vía política significa dúas cousas: ou ben ir a unha modificación normativa para que se poda realizar o pago dese dinheiro que foi recaudado co obxectivo de que acabasen as arcas públicas galegas, e, polo tanto, aí é onde teñen que estar, e somos moi claros nese sentido. Entón, unha das opcións é a vía da modificación normativa, e outra posibilidade alternativa é pois esa que está apuntando vostede, non? Que por medio dos orzamentos se poda facer unha asignación adicional dese dinheiro, non? As formas máis áxiles son estas dúas, a máis lenta é a vía judicial. Por lo tanto, a nosa recomendación para solucionar problemas é que se acolla calquera desas dúas. Eu creo que había solución política idónea. E a solución apuntada por Caballero idónea sempre que, e unha advertencia clara ao Partido Socialista, que non se chantaxee nin ao goberno galego, nin ao resto de gobernos autonómicos con iso. O funcionamento do sistema de financiación autonómico ten que funcionar á marxen das decisións do goberno de España. E iso xa o debatimos aquí na Cámara Galega no mes de novembro, cando nos trouxemos unha proposta da reforma da lei do goberno do Estado para que un goberno en funcións pudese facer as liquidacións a conta do IBE. Non pode ser que a interinidade do goberno do Estado perxudique o funcionamento do Estado autonómico, porque isto fai chirriar o sistema de relacións constitucionais, non?
Polo tanto, apoiamos as vías de solución política, creemos que son moito mellores que a judicial, cun solo límite, non? E que eso non se converta nun chantaxe ao goberno de ningún signo, porque, e aquí isto é unha posición que Marea mantén como posición de país, non como posición de partido, non? É inaceptable que da mesma maneira que non aceptábamos antes que Montoro chantaxease as comunidades autónomas, tampouco admitimos agora que o Partido Socialista poda chantaxear ou condicionar, por exemplo, o pago desas cantidades a que, por exemplo, unha forza ou outra acabase apoiando os orzamentos porque se incluíse esa partida. Non, esa partida ten que estar aí porque é consecuencia do esforzo fiscal feito polas cidadáns e os cidadáns de Galicia no ano 2017, punto. E esa é a causa da asignación orzamentaria. Por certo, se non se fixo foi porque o Partido Popular o impediu coa reforma da xestión da recadación do IBI de Montoro, que iso é algo do que Feijóo sempre se olvida, non? E, polo tanto, ao lado dunha verdade oculta unha mentira, e é que a situación que vivimos estámola vivindo por unha decisión tomada por Mariano Rajoy no ano 2018, non? Con relación ao IBI do 17. Bueno, pois hai que ser moi claros, e non somos moi claros, nin queremos chantaxes agora, nin os queríamos antes, e non o que queremos é ese diñeiro nas arcas públicas galegas, que non parece que teña demasiado interese en chegar a esa conclusión, en chegar a ese diñeiro, é, por un lado, o Partido Socialista, que ten así pouca prisa neste asunto, e tampouco o Partido Popular, que no mes de novembro puido votar a favor desa reforma legislativa a que me referín antes, e votou en contra. Incomprensiblemente votou en contra. Por qué? Ou comprensiblemente. Por qué? Porque o Partido Popular non quería arranxar a situación. O Partido Popular quería ter un motivo de bronca co goberno do Estado, non? Para poder antagonizar e así distraer e non gobernar, que é o que teria que facer, non? Ben, pois esa é a posición de Marea. E outra cuestión, como están as negociacións? Hai posibilidades de que haxa algún tipo de ayuda electoral? Porque estou escutando varias entrevistas nas que estás apuntando que será de solitarios. Non avanza ninguna das vías abertas como outra formación? Bueno, calquera formación política ten que estar preparada para acudir en solitario ás eleccións, e, por lo tanto, en Marea ten moi claro. Ese é un escenario posible, de entrada para calquera organización política, ese é o escenario máis probable. A partir de aí, nos sempre dixemos que é desexable, porque ademais a cidadanía premia a capacidade de entendemento, que as forzas políticas señan capaces de entenderse e de tecer alianzas, non? Para poñer programas e ideas en común. Ábrese un escenario, eu creo que máis positivo, non? Na liña do que nos levamos propugnando desde meses co cambio de posición de Anova deste fin de semana. Hai un xiro clarísimo por parte de Anova e nos saludámolo, porque nos parece que se sitúa na liña da análise política que nos facemos, non? E é que, constatado o fracaso do que nos un momento se chamou Unidade Popular con partidos de obediencia estatal, a recomposición de alianzas ten que ser en clave de forzas que acrediten nun proxecto nacional galego, non? Non sei se a situación na que estamos desde a lógica ideolóxica soberanista, e a partir de aí nos creemos que podría resultar positivo chegar a alianzas que nos permitisen encontrarnos con outras forzas políticas que, defendendo un proxecto nacional para Galicia, teña un carácter progresista, non? E que, polo tanto, compartamos con eles un aspecto social, eixos que nos parecen fundamentais, como a defensa do feminismo, do ecoloxismo ou da xustiza social, non? E, polo tanto, considerando que a Nova é un dos factores que se sitúan nesas coordenadas, desde logo, pois, emplazámolos a que exploren, igual que estamos explorándonos, esa vía, non? Pero a Nova é o bloque, non? Tamén, efectivamente. Sí. O que pasa é que onde observamos a novedade política destes últimos días é este que lle acabo contendo. Se viu un cambio de posición política, e por eso a iso me refiro, e por eso creo que é unha boa noticia en clave de articulación dentro da alternativa progresista en Galicia, que permite avanzar nalgo que creo que socialmente sería ben recibido. Pero que para unha coalición, non unha integración? Non, eu falo efectivamente dunha cooperación horizontal, non? E a cooperación horizontal, a mellor forma de articularse é mediante unha coalición. Eu creo que ninguén debe pedirlle a ninguén, nin que se dilúa, nin que se rinda, nin que renuncie á súa propia caracterización, ao seu propio proxecto político, pero que sí que é intelixente é chegar a acordos sobre aqueles puntos comuns dos diferentes proxectos políticos.
e esa eu creo que un vector que pon en común a parte non menor do programa de Marea con outras forzas políticas que se sitúan na construcción dun proxecto nacional galego.